Bueno, vamos a empezar con Miguel Ángel Vidal Lojo, co relatorio primeiros resultados do proxecto de recuperación patrimonial e posta en valor do Castro da Cidade de Ribeira, encadrado no proxecto Ribeira Atlántica 2015, e vai a presentar en, digamos que, tres apartados, tres liñas, non? A excavación, a consolidación de estruturas e a socialización do coñecemento mediante unha serie de accións destinadas á súa posta en valor. Cando queiras, Miguel Ángel. Bueno, boa tarde a todos e a todas, antes de nada. Moitas gracias por estar aquí. Agradecer, en primeiro lugar, a invitación a este evento por parte da organización. Evento no que xa é a segunda vez que participo como poñente, así que, de alguna maneira, entro nese grupo selecto de repetidores, no bo sentido da palabra. E estamos aquí un pouco para presentar os resultados deste proxecto de recuperación e posta en valor dun xacemento da Idade do Ferro que nun principio podería ser repetitivo e máis a estas horas, tendo en conta que aquí xa se ten falado dun momento cronolóxico e cultural moi parecido de outros xacementos da contorna. Tense falado, ahora recordo, do Castro do Achadizo, aquí moi pretiño en Cabo de Cruz, recordo así por riba na Porba do Caramiñal do Castro de Punta Ostreira, tamén se ten falado de Punta Pericos e de Porto Baixo na zona de Ribeira, no concello de Ribeira, e tamén, como non, do Castro de Baroña e, por suposto, dos castros de Neixón, non? Así que, de alguna maneira, isto podería ser un pouco repetitivo, pero coincidindo un pouco con esa frase que se lle atribúe a Álvaro Cunqueiro de que cada castro ten a súa lenda e o seu tesouro, eu creo que neste caso literalmente é así, non? Ben, pois, en primeiro lugar hai que dicir que este proxecto parte exclusivamente dende o eido local, concretamente do Concello de Ribeira, do seu equipo de goberno, e especificamente da man do seu alcalde, do Manuel Ruiz Rivas, e creo que dende aquí, dende este foro, é xusto recoñecelo, non, por esta aposta tan decidida e tan valente nuns momentos que non parecen demasiado propicios, desgraciadamente, para a inversión en cultura, non? E, como digo, é un proxecto que forma parte dun proxecto moito máis xeral, moito máis amplo, que se denomina Ribeira Atlántica, que hai outra serie de accións, ademais desta de recuperación do Castro, e que está cofinanciado con fondos europeos. Bueno, pois os traballos comenzámolos alá polo mes de abril do ano pasado, é dicir, fai moi pouquiño tempo, cos resultados recén saídos do forno. De feito, é a primeira vez que se dan a luz os resultados da intervención, e duraron intervención de 4 meses de duración, coa empresa Arqueoloxía do Noroeste facendo as obras e baixo a dirección do que vos está a falar. Un proxecto que, como vedes aí, consta de 3 partes, aínda que é un proxecto unitario. Bueno, por que o Castro da Cidade e non outro? É unha zona simbólica, evidentemente, do Concello de Ribeira, é un lugar central na súa xeografía física, cunhas espectaculares vistas panorámicas sobre toda a contorna, como podedes ver nestas fotografías, e é utilizado na actualidade como unha zona de visita de milleiros de persoas ao longo do ano, e que no que se sospeitaba, ademais, a presenza dun xacemento arqueolóxico. Bueno, é evidente, non? A toponime Castro da Cidade é máis que elocuente. Vou presentar un poquinho o xacemento, asentamento fortificado, Idade do Ferro, que se estructura en base a 2 grandes recintos, dunha banda un recinto superior, que ven sinalado aí coa letra A, do outro lado un recinto inferior moito máis grande, coa letra B, e rodeados ambos por unhas liñas defensivas, non? Bueno, aquí nesta fotografía cenital tamén vemos un pouco máis como é o xacemento. As defensas aparecen aí marcadas en cor violeta. Aparecen marcadas tamén as zonas que se interviron este ano con un círculo amarelo. Estas zonas, quero recordar antes de continuar, que non supoñen nin o 10% da superficie total do castro, é dicir, un castro de 2 hectáreas, e isto non supón nin o 10%, polo tanto,
moitos dos resultados das cousas que se van decir aquí é posible que nun futuro poidan ser matizadas ou incluso algunhas cambiadas. Bueno, moi pouquiño coñecíamos do Castro antes desta intervención. Alá polo século XIX temos a primeira referencia que fala dun asentamento fortificado no libro de Pascual Madoz, no dicionario de Pascual Madoz, e, sin embargo, un século antes, na imaxe de arriba se pode ver, nun século antes no libro de Viaxe a Galicia de Fray Martiño Sarmiento xa recolle o topónimo Castro da Cidade, pero non alude directamente a un xacemento arqueolóxico, sino que simplemente apunta o nome, aínda que sí, quizáis de forma indirecta, sí que fala de un xacemento vinculado a todo ese espacio mitolóxico que supón a zona, non? Coa zona das dunas e todo é unha zona riquísima en mitoloxía e da que non me vou a parar porque non é un momento, non? Bueno, un xacemento que nunca fora escavado, nunca fora intervido, pero a actividade de cantería tradicional, alá polos anos 50 do século pasado, pois fixo bastante dano a unha parte importante dos afloramentos de granito que algúns deles, ademais, están incorporados á propia arquitectura defensiva do xacemento. Aquí se ve, por exemplo, unha foto tomada desde o Castro, desde o interior do Castro, e se ven algunhas marcas desas grellas que utilizábamos canteiros para a extracción desa pedra, non? Bueno, entramos xa por fin nos resultados da escavación. Aquí nesta imaxe aérea vemos un pouco as cabanas que se documentaron na parte superior do xacemento, 11 completas, 4 de forma parcial. Digo parcial porque aparecen xusto no límite da superficie escavada, serían as que aí están do número 14 a 17, na parte dereita da imaxe. E se vos fixades, as cabanas están conformando no espazo unha especie de C alongada, que aí marco cunhas rayas discontinuas en color verde. É dicir, non se atopan de forma aleatoria no espacio, senón que parece que están obedecendo a un patrón de organización dentro do poblado. Por tanto, eu me atrevería a falar dun certo urbanismo, non no sentido hipodámico do termo, pero sí, lóxicamente, dun urbanismo, non, de facto. Bueno, esa disposición xenera un espazo central, que aí marquei en color vermello, un espacio central que poderíamos denominar como un espacio máis público ou semipúblico, a modo de plaza ou calle ou rúa, hacia onde se vinculan os accesos de todas as vivendas, é dicir, dos espazos máis privados, non? Bueno, as tipoloxías das cabanas son variadas, conviven aí as máis ovaladas, as de tendencia máis rectangular e cuadrangular e, por suposto, as circulares. Bueno, a nivel arquitectónico, vou destacar así unha cabana polo inusual, unha cabana que curiosamente se configura en base a 2 niveis, un nivel superior, que aproveita un afloramento natural ou incorpora o propio diseño compositivo da cabana, e despois, de outra banda, un nivel inferior, comunicado un e outro con unha sorte de escaleiras que vemos aí na parte baixa, talladas na propia pedra, con 2 peldaños, e que efectivamente comunica ese espacio superior co inferior. Ademais, o espacio inferior, como se pode ver aí, pois encontramos o único lousado pétreo de toda a excavación. Bueno, chegar ás imaxes que estamos vendo e as que vamos a ir vendo a continuación non foi nada fácil. Antes hai que pasar por isto, por esta imaxe que vedes aí. Aquí nesta fotografía da excavación se pode ver un pouco cal é a situación que nos atopamos os arqueólogos xusto ao sacar as primeiras capas, os niveis vegetais. Neste caso aí se ve un amontonamento de pedras brutal que efectivamente provén dos derrubos das estruturas, non? Das cabanas, que por aí, incluso se vos fixades, se pode intuir un pouquiño algunha. Bueno, un dos moitos aspectos que tratamos de resolver e dar resposta é a pregunta de como serían originariamente estas cabanas, non? Se eran pétreas na súa totalidade,
se eran mixtas, é dicir, un zócalo de pedra e logo despois un alzado con materiales perecedoiros, madeira, palla barro, etc. E isto non é unha cuestión menor, non? Porque ten digamos, moitas implicacións que non é o momento de expoñer aquí, pero é un tema importante. Nós, para iso, fixemos unha separación selectiva de todos os derrubes, sobre todo os interiores de cada unha das cabanas, se individualizaron e se fixo unha reconstrucción teórica en base ao volume, a cantidad volumétrica de pedras. Entón, bueno, temos unha serie de alturas. Por exemplo, aquí o que se marcan nestas 3 cabanas que se ve a altura mínima que consideramos que ten en función dos derrubes, e pensamos que todas aquelas que pasan do 1,5 metro, dos 150 centímetros, poderíase pensar que originalmente eran pétreas. É posible. Despois temos outras que seguramente fosen de planta mixta, pedra e madeira, combinando ambas. Bueno, outra das cousas que vemos no xacemento tamén é que non é un poblado estático completamente, iso ten o seu reflexo nas diferentes estruturas arquitectónicas que vemos aí. Por exemplo, aquí vemos 2 cabanas que sufriron modificacións. No caso da esquerda é unha modificación un pouco máis tenue, que o único que implica é un ensanchamento da vivenda, pero mantendo a súa morfoloxía e tamén mantendo a súa zona de acceso. E na zona da dereita o que vemos é unha modificación moito máis profunda, moito máis seria e un pouco máis complexa de explicar, non? Bueno, esta é unha imaxe dunha lareira e é a única que apareceu, curiosamente, tantas estruturas, sin embargo, esta é a única lareira que nos apareceu no interior dunha das cabanas e daqui podemos extraer restos de carbón que foron analizados radiocarbónicamente e obtivemos unha das 3 datas que temos na actualidade da excavación. As 3 están moi en sintonía e que nos permite levar, en principio, o castro a unha idade do ferro inicial, non? Os momentos alrededor do século VII a.C., por aí. Bueno, logo deste percorrido así un pouco express e rápido da arquitectura, vou tocar un pouco o tema dos materiais atopados, alrededor de 700 rexistros, que non son moitos tampouco en relación ao número de estruturas. Como sempre, a cerámica sempre é unha porcentaxe importante do total, aí supera o 90%. E, bueno, comentar que a cerámica foi estudiada por Juan Naveiro. Son envases, casi todos o que atopamos envases moi monótonos, a súa maioría son olas de tendencia globular, como esas que vemos aí á dereita, tamaño medio, e as pezas decoradas, que a nos dan bastante información, representan unha porcentaxe mínima do total, non? En xeral, trátase dunha cerámica moi rústica, arcaica, pouco caracterizable, onde están ausentes pezas singulares que poderíamos asociar ao grupo das Rías Baixas, non? Con quen cabería relacionar os xacementos, sobre todo vendo a súa localización, non? E, como digo, as similitudes son escasas, por non dicir prácticamente inexistentes. Bueno, aquí vemos uns exemplos desta cerámica decorada. A esquerda, unha cerámica canalada, a dereita, cuns cordóns aí triangulares, unhas incisións, decoracións que se teñen documentado no contexto tamén das Rías Baixas, dende a idade do ferro inicial tamén, século VII e VI aproximadamente. Resulta chocante en todo o conxunto tamén cerámico a ausencia contundente, unha ausencia de peso de contactos co exterior, sobre todo se temos en conta tamén a ubicación do castro, non? Na zona da embocadura da Ría Arousa, que é unha zona de gran dinamismo cultural, xa non solamente na do ferro, sino incluso antes, non? Como sempre, hai algunha excepción, as cerámicas aí que aparecen na parte inferior, que non sei se se aprecia moi ben, pero teñen unha especie de engobe branco, e tal vez estas sí que se
todavía a modo de hipótese, pero sí que se poderían quizáis relacionar con fluxos iniciais do tráfico marítimo no ámbito mediterráneo. Bueno, outras pezas significativas son estes recortes discoidais de cerámica con perforación central, coñecidas así no argot como fusayolas, soense relacionar coa industria do téxtil. Sin embargo, nos pensamos que en función do seu escaso tamaño, do seu escaso peso e dunha serie de estrías que aparecen na perforación central, quizáis o habría que relacionar máis con algunhas marcas de torsión de fíos ou de trenzado para a fabricación de cordelería. Esa é unha hipótese que nos lanzamos aí. Bueno, sabemos, eso sí, que no Castro houve unha actividade importante de metalurxia, sobre todo derivada do afino de cobre e de bronce. Isto sabémolo porque nos lo din as diferentes analíticas que se levaron a cabo polo especialista Fernán Gómez de Braga, da Universidade de Coruña, sobre estas pequenas manchas que vemos aí nas dúas fotografías centrales. E non deixa de ser algo moi interesante nestas fechas tan tempranas, non? Porque incide a haber perspectivas de estudio moi interesantes, sobre todo en relación á importancia do manexo e do cobre e do bronce nesta zona do noroeste en datas en momentos tan serodios, non? Ben, algunhas pezas de pedra tamén, como as da imaxe inferior, poderían relacionarse con este proceso artesá, metalúrxico, neste caso machacador e un martelo. Bueno, aquí presento tamén dúas follas de ferro afalcatadas, unha está completa, a outra é un fragmento, e contrariamente ao caso anterior, neste caso temos o produto rematado, acabado, produto en ferro, pero non temos evidencias do seu proceso de fabricación artesano Castro. Sin embargo, no caso anterior, do cobre bronce, é ao revés. Temos evidencias do seu proceso artesá e non temos o produto final, non? Bueno, este é un achadego de moito interese nas datas nas que nos movemos, non? Porque incide de forma directa e apela a un debate que todavía está aberto sobre a introducción do ferro no noroeste. É dicir, sabemos que aparecen pezas semellantes en contextos moi parecidos, caso de Torroso, século VII a.C., e a súa presenza vense explicando tradicionalmente en relación aos contactos que se establecen co Mediterráneo. Nos aquí, con todas as cautelas do mundo, pensamos que quizáis poidamos estar nesta hipótese. Bueno, ademais do que estivemos a ver agora do Castro, o Castro da Cidade conta máis historias que este episodio castrexo, así tan intenso, historias anteriores e posteriores, non, a esta etapa. Aquí o que estamos a ver son unha serie de gravados rupestres inéditos ata o momento da intervención. Non sabemos a súa cronoloxía, pero pensamos que se tratan de gravados feitos xusto nunha etapa inmediatamente anterior á construción do asentamento. Bueno, doutra banda, aparece unha construción prácticamente cuadrangular, que é a que estamos a ver aquí na pantalla, que, como vedes, está construída en riba de dúas cabanas da época que acabamos de falar, castrexa. E, bueno, esta é unha gran historia, non? Porque, sin dúbida, merecería la sola unha charla. Pero, bueno, digo isto porque, vamos a ver, século XVIII, ano 1797, no marco dun contexto bélico, España-Inglaterra, xusto un ano despois da firma do Tratado de Fontainebleau, pois digo, nesta conxuntura bélica, a Mariña de Guerra crea un proxecto coa intención de reforzar todo o que é a zona costeira galega e mediante unha serie de postas de vixiancia, non? Bueno, pois esta é unha desas, un deses postos de vixiancia, non? Que trataba de mitigar ou polo menos de albiscar aqueles posibles ataques por mar que nese momento se producían con moita intensidade.
Polo tanto, en fin, pon a Ribeira e máis a comarca como protagonista dun contexto histórico que ata agora se descoñecía. Bueno, o que vemos nesta lámina é, por un lado, o plano orixinal, á esquerda, desta caseta vixía, deseñadas polo enxeñeiro militar de turno, e á dereita un pouco o mapa da localización desta caseta. Documentos que fomos quen de atopar despois dunha intensa labor de arquivo, neste caso no Arquivo Xeral de Simancas. E falando un pouco desta, aproveito tamén para dicir que a arqueoloxía como metodoloxía non solamente é efectiva para o estudio da prehistoria ou da protohistoria, sino que tamén pode estudiar ámbitos máis próximos á historia, de séculos máis próximos a nós, incluso, como este caso, en escenarios contemporáneos. Bueno, un proxecto destas características non pode ser entendido sin un plan de divulgación que achegue ou que trate de achegar un pouco coñecemento á sociedade. Para isto nos levamos a cabo unha serie de accións. A primeira delas, a máis importante, é facilitar desde o primeiro momento o acceso á intervención de todo o público. Quedamos gratamente sorprendidos, a verdade, que da repercusión que tivo, non somente das visitas concertadas con centros educativos, que foron moitas, sino, sobre todo, aquelas visitas de forma espontánea dos veciños. Eu creo que, a verdade, pasou medio Ribeira por ali, e iso, a verdade, que a un lle satisface moito, que os veciños se acheguen e se interesen, ademais, pola súa historia. Ben, outro das accións que se fixeron dentro do proceso de divulgación foi crear un blog, unha ferramenta digital na que se iban publicando diferentes aspectos relacionados con todo o proceso de excavación do castro. A dirección está aí, castrodacidade.esi.es. Realizouse tamén unha sinalización do castro a base de unha serie de paneis direccionais de acceso e outros paneis de carácter máis interpretativo, explicativo, se se quere. Nestes últimos se incorporaron unha serie de códigos QR que facilitan o acceso a contidos digitais a través de dispositivos móveis, sobre todo para aquelas persoas que teñan intención e apetezca ou queiran profundizar un pouco máis no que é o castro. Bueno, con esta fantástica imaxe de fondo de como está agora mesmo o xacemento, gustaríame decir dúas cousas. A primeira é resaltar que a intervención unha intervención destas características é moi rendable no sentido amplo do termo, rendable primeiro desde un punto de vista histórico, sin dúbida, desde un punto de vista da pertenza e da identidade dun pobo, porque a verdade é que xera moito sentimento de pertenza. En terceiro lugar, tamén desde un punto de vista meramente social, incluso económico, se se quere, porque sitúa o lugar como un referente de visita. Bueno, neste sentido, fai moi poquinho tempo non se fixo a feira de Fitur en Madrid, creo recordar, fai escasamente un mes, e un dos vídeos que se levaron promocionais de Arousa Norte, por exemplo, destacaba moito unhas imaxes aéreas que se fixeron do castro, como en representación do Concello de Ribeira, o cual, en fin, de pasar de ser descoñecido completamente a ser promocionado xa nunha feira de turismo. E despois a segunda cousa, xa para terminar, ten que ver coa frase que aquí aparece arriba, xa me imagino que algún xa leíchedes, e que é unha frase do ano 1957 de Fermín Bouza Brei, con motivo da homenaxe póstuma a Florentino Cuevillas, ese dúo tan fecundo da xeración nosa que tanto nos proporcionou. Pois ben, esa mortacidade que aí se menciona, que non é senón que o castro da cidade do que estamos a falar e que foi resucitada gracias a esta intervención, pois eu teño, como di a frase, teño a esperanza
de que aqueles que teñan responsabilidade neste asunto pois non a deixen morrer por segunda vez, non? Moitas gracias pola atención.